Hola, boa tarde. Como presidenta da Asociación Galega de Profesionais de Xestión Cultural, aquí no meu despacho durante 2 meses e a piques de abandonalo para volver ao traballo presencial, quería manifestar o meu apoio ao Festival de la Fest, feito por mulleres as que apoio e coñezo, e creo que temos que perder o medo a facer actividades e apoiar este tipo de iniciativas que visibilicen o papel das mulleres creadoras neste país. Animo vos a apoiar a campaña que fixeron en Goteo, unha iniciativa valente e moderna. Grazas.